A veciñanza da Fonsagrada leva décadas facéndose eco dos versos adicados á morte do comandante Moreno, líder do Batallón Galicia, vítima dos crimes do Acebo, onde foi atopada a fosa común dos milicianos. O vindeiro sábado día 3, a Casa da Cultura Fonsagradina acollerá a inauguración da exposición titulada Memoria Oral na Fonsagrada, as coplas do comandante Moreno, cun coloquio aberto á cidadanía. As coplas permitiron elaborar esa reconstrución dos feitos ao marxe desa ideoloxía, desa censura imperante que impedía que se contara o que pasara ali. Entonces, as coplas circularon por toda a Fonsagrada e por todos os concellos limítrofes. Este proyecto nos permite indagar en ese vínculo indisoluble entre los grupos humanos, su cultura y los paisajes que crean. O proxecto de investigación é froito da colaboración do Concello coa Universidade de Oviedo e conta co financiamento do Ministerio da Memoria Democrática. Con estas xornadas do sábado intentamos pechar máis unha ferida que creo que xa está pechada dende hai moitos anos, lembrar a esta xente e lembrar que a xente de Fonsagrada seguiu sendo triste e non puidaron facer nada e acordáronse do tema e nós volveremos a acordarnos. A Deputación colabora coa difusión desta mostra histórica que foi presentada no Pazo de San Marcos. Un dos problemas máis importantes que temos hoxe é que precisamente as novas xeracións, a xente moza, é unha gran descoñecedora dunha parte da historia que algúns se empeñan en enterrar, valga a expresión, pero que, aínda que haxa que pechar feridas, e que as feridas pechadas, nunca está de máis recordar o que sucedeu. A exposición permanecerá aberta ata o día 31 do vindeiro mes de outubro.